Aí vai la Carmiña, Carmiña, Carmela, 200. Con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media cara... O progreso acaba cos matrimonios. Debería non levar preso. A quen? O progreso ese por andar amolando a xente. Tome a chufa se quere, pero a cousa parece seria. O 80% dos casados ten problemas de convivencia. Coa vivencia vas ter ti problemas. Se te despido por ler o xornal no traballo. E o 50% parase. Sabe cal é o motivo principal? Vai tocar o birimbau. Serás lercha. E a min que me importa? Ese mesmo. O mal carácter. Digo aquí. Menos leria e máis traballar. Marchando. Ese café non vai moi cargado. O padre Nicanor gusta de clariño. Iso leva razón. Pero que fai, señor Pereira? Ainda tes moito que aprender para ser unha boa camareira. Aquí ten o seu café. Gracias. Ah, clariño, como a mí me gusta. Quere uns churriños? Son do día. Do día son, pero só Miro sabe de que día. Ei. Isto non é café. En realidade é chicoria. Só leva chicoria. Chicoria, un pouco de Fanta que andaba pola barra... É a arte incomparable de Miro Pereira, non? Vai ver ese. Pereira, és un porcallán. Porco eu? Palas pagar todas o día do suizo. E logo, vaille poñer unha denuncia por un café de nada. O día do suizo final, muller. Cando o señor che pida contas. Falando de contas. Aquí ten a súa. E non me dirá iso de que Deus yo pague. Isto é un escándalo. Ves? Así é como se leva un negocio. Así é como se perde un cliente, máis ben. Este é como os canguros. Sempre volve. Será como os boomerangs. Boomerangs, canguros, todo queda en Austria, non? Australia, señor Pereira. Miro! Oh, me cago no mundo. Esa foi Balbina. Berros e escándalos. É o segundo motivo de divorcio. Dos berros á separación van 4 pasos. E daqui a cociña, 2. Veña, a facer as tortillas. A ver que quera agora esta histérica. Mira que yo dixen un 100 de veces, Pois el, nada. Ai, tenme farta, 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 Ei. farta. A que ven tanto berro? Es un langrán, un zoupón. Sí, xa sei. Un coche e un roñón. Cada un ten o seu estilo, non? E ti, é o campeón do estilo inútil. Como se desabotoan as camisas? Iso está tirado. Así. Desabotoar e quitar os botóns. E non os quitei. Pero non así. Pero non así. Eu son un tipo ocupado. Non podo perder o tempo en mexericadas. Nin eu amañándoche as camisas. Aí tes agulla e fío. Pretendes que cosa é? Chega con que me digas que fan os teus calcetíns na caixa da costura. Punto de cruz. E aínda por riba mofaste de min. Se non os mudo son un cocho. E se os mudo... Se os mudas, botaos no cesto da roupa sucia. Ai, que ganas teño de perderte de vista. Muller, que farías ti sen o teu miriño, Ai, vivir. Se cadra encontraría un home que colaborase no traballo da casa. Sen pasarse, Veña, recolle os botóns e todo iso que anda polo chan. Ainda por riba. Fuches ti que me pediu que desabotoar a camisa. E non mos cosas tan forte que despois non nos podo quitar. Bonda xa, estou farta de tantas parvadas. Pois xa sabe o que podes facer. Ai, sí, e que? Coller a porta e marchar. Ou mellor, marchas e deixas a porta onde está. Morrerías de fame en menos de 2 días. Nin sequera sabes abrir unha lata de sardiñas. Abrir? Hai que abrirlas antes. Es un inútil. Con que un inútil, Vouche dar unha lección que non vas a esquecer. Sí, estou esperando 1000 homes. Voume, e agora mesmo. Non esqueces nada? O que? Darche unha última oportunidade. Non, miriño. A maleta. Onde raios metería eu
Sí, dígame. Señor Saborido. Pepiño, canto tempo. Que é da túa vida? Eu ben, tirando. Os fillos ben, pero a muller... son viúvo, Pepe. Non te preocupes, como ia sabelo. Que estás hoxe aquí na cidade. Daquela témonos que ver. Hoxe estou de traballo ata as orellas. Bos días, papá. Quedar pracear? Non sei. Papá, non digas parvadas. Sai e divírtete. A miña filla, que se empeña en que teña vida social. A min fáltame e a ela sóbralle. A que hora chegaches onte? Bo. De acordo, señor Saborido. Ás 9. Ti mandas. Adeus. Saborido. Dixeche Saborido? E ti dixeches a que hora chegaches onte? Falabas con Pepe Saborido, produtor de cine? Ás 2 da mañá, quizáis, ou serían as 3? Non cambies de conversa, papá. A acusada debe contestar a pregunta. Está ben, ás 3:30. Pero é que estiven facendo un traballo con Patricia sobre o euro. Marcho, papá. Vas andando ou levote en coche? Chego antes andando. Onte chamou Patricia moi cabreada. Patricia? Dixo algo dun traballo e que era a última vez que a deixabas colgada. Abur. Eu, verás, en realidade... Está ben, mentín. Non me digas. É que estamos cos ensaios dunha nova obra de teatro. Recordoche que ti vas ser economista, non actriz. Quero ser actriz, pero estudio económicas. É diferente. E que toca hoxe? Ese Saborido é o produtor galego que vive en Hollywood. Sí, estivemos juntos na facultade. Pero el, antes de dedicarse ao cine, aprobou a carreira. Daquela toca cear con vos. Non, vou quedar na casa para asegurarme de que estudias. Moi ben, pois dite que veña aquí. E quen fai a cea? Eu. Ti? De acordo, pero cunha condición. Esta tarde, o profesor Propovich dá unha conferencia na Cámara de Comercio. Sí, Propovich, o experto en xestión tributaria. É un home moi brillante. Ti vas a esa conferencia e eu acepto da cea. Pero, papá... Caso pechado. Vale. Por certo, non sei onde teño os lentes. Que non sabes onde ter a cabeza. Gracias, Paula. Non sei que farías en ti. Xa o vexo. Saborido Films presenta a Paula Barreiro en... Estudia moito e non perda o tempo. Desde agora meterei os calcetíns onde me pete e quitarei a camisa como me saia dos botóns. Sei que arrifou coa señora Balbina. As mulleres onche tomas unhas lurpias. Dígame a min, por que cree que comprei eu o quiosco? Para ler revistas de balde, mira que listo. Para non ter que aturar a miña muller. Pois eu desfíxenme da nai, da filla e agora da muller. Que? Por fin son libre, tuto. Non faría algo do que poida arrepentirse, Pereira. Arrepentirme eu? Suplicoume que non o fixera. Miriño, miriño, eu que fixen. Non o podo nin imaginar. Cortar polo san. Mi madriña que fixo, Pereira. Bruxa, mala pécora. Cale, que Balbina xa non o pode escoitar. Claro. Como que está... Se cadra leva na maleta. Non, home, Balbina está no bar, cuns tapóns nos oídos para non escoitar a este. Daquela non está... morta. Que vai estar? Ten vostede que deixar de ler esas revistas tan truculentas. E agora marcho, Marcho para non volver. E vou. Me cajo no mundo, se non teño onde ir. Que desfrute, señor Pereira. Ei, ti, onde vas? Voulle levar o almorzo a don Antón. Agora o señorito hai de que levar a paparota a súa casa. Non está na súa casa, está no apartamento. Aí sí, trae. Voullo levar eu. Agora que xa non está no bar, quere traballar. Manda chover na Habana. Abre, anano. Que tal, Miro? Aquí, xa ves, chamando por Antón. Timbre. Serve para chamar. Vou! Vas de viaxe? Múdome. Acabo de deixar a miña muller. Tíñame farto. Vaya. Calquera cousa que precises, xa sabes onde metes. Precisamente, se me cosen os botóns da camisa. Así me gusta, Miro, que a adversidade non che quite o sentido do humor. Abre dunha vez, miñoca. Miro,
Mira, que faz ti aquí? Iso digo eu, que fas ti no apartamento de Charo. Vou pasar aquí un par de noites. Estou pintando o meu piso. Con quen falabas? Co señor Barreiro, o meu novo viciño. O teu novo veciño? Sí, vou vivir no segundo A. No segundo A. A, B, A. Miro, agarda! Hola, churriña. Deixa as bebidas na barra e vai probar sorte a outro galiñeiro. Pensaches no que falamos onte? Onte falei contigo. Moi graciosa. A ver, queres ou non queres sair conmigo? Que farías se che dixese que non? Cortaría as veas cun coitelo. Vale, cheste ou queres un máis grande? Toma, factura. Non hai mellor partido que a min en moitos kilómetros ao redor. Chao, Mónica. En cantos kilómetros dicías? E se che digo que teño entradas pro Festival de Rock? Hai semanas que están esgotadas. Tachán! Se aceptase sair contigo agora, pensarías que son a interés... Pois sí. Pero como non me importa o que penses, acepto. Gústame as mulleres con personalidade. Veme recoller as 8. O que ti digo, tirillas, as 8. Posme un café, Mónica. Agora mesmo. Hola, Charo. Ai, levo unha mañanciña. Antón esqueceu poñer o espertador. Puxo mo día patas arriba. E a casa tamén, supoño. Aínda non vin como deixou todo. Imagina o peor. O peor? Cos homes nunca se pode imaginar o peor. Tes razón. Sempre están intentando superarse. En fin. Que pasa, Charo? Esta paz. Aquí pasa algo raro. Dirás que o raro xa non pasa por aquí. Se va el caimán, se va el caimán, se fue para Barranquilla. Miro, non está. Gracias a Deus. Botáchelo da casa. Non, marchou el. Increíble. Vais saber ese o que é non ter unha muller que llo faga todo. Desde logo. Non aturaba eu ese zoupón máis de 5 minutos. Oi, aturei no eu 27 anos. 27 anos. E non saes no libro do récord. Pero supoño que non tardará moito en volver. Oi, xa veremos se lle permito entrar na casa. E onde andará metido? E que máis ten? Estará toleando a outra por aí. Non podes quedar, cuñado. É o apartamento de Charo. Eu non podo quedar, pero ti sí, miñoca. É que eu teño unha relación con ela. E eu póñolle o café 2 veces ao día. Se polo menos fose café, teño que marchar a caixa. E aínda estou así. E vas deixar que pase a noite nun banco da estación do tren? Vai onde Balbina e pídelle desculpas. Eu? Volver con esa bruxa? Nunca. Esa bruxa é a miña irmá. Pois vas ti vivir con ela e eu quedo aquí. Ti tes de medo. O que pasa é que non te sabes impoñer. Claro que sei. Paso o día impoñendo cafés no bar. As mulleres daslles unha man e collenche o brazo. Eu a Charo non lle permito que me levante a voz nin así. Eu a Balbina tampouco, pero nin caso. Que pensas ti que faría eu se Charo me dixese? Recolle todo isto, paspón! Obedecer a zume de carozo. Pois non, sentaría e poñería os pés na mesa como a un sultán. Como? Así? Como a un sultán, cuñado. Así. E logo soltaríalle. Vai para a cociña a facernos uns cafés. E limpa todo isto que está que dá pena. Toureiro. E aínda falta a estocada. En silencio, que quero ver o fútbol co meu cuñado. Olé! Antón! Chacha. Chariño. Pero, que facedes os dous aquí, tan gallos? Ei. Aquí non se levanta voz, nin así. Déxame a min, miro. Iso, a por ela, Toureiro. Sí. Por que non estás na caixa? Ia sair agora mesmo. Pero antes toca velo partido. Dille aí o dos cafés. Cafés? Que cafés? E unhas magdalenas. Levanta agora mesmo. Sí. Pero iso de impoñerse non che tocaba facelo a ti, miñoca. Cala. Agora mesmo marchamos, Antes recolledes todo o que ciscastes por aí. Claro. Era che boa. Pero que faz, animal? Instalarme como a un sultán. A miña alfombra. E como di Antón, limpa isto, porca.
que está que dá pena. Así que son os consellos de Antón. Miro, está nervioso. Ten problemas con Balbina. E ti estabas ensinando a ser un home, non si? Veña, Antón, que saiba quen leva os pantalóns nesta casa. Pode que leves pantalóns, pero non vai ser na miña casa. Pero... Fora! Seguro? E ti que, burrán? Eu nada. Agora que botaches a Antón, xa te sitio para min, non? Para que mexes por fora cada vez que vas ao retrete. Sí, iso sei no facer moi ben. Ves como nos imos entender? Sí, fora! Cojones, porro. Ei, Veña. Chariño, Liscade. Chariño. Isto é insólito. E agora que? Todo pola túa culpa, que non te sabes impoñer. Se estiveses calado, non estaríamos así. Así estás ti. Eu polo menos levo pantalóns, cagainas. Eu son un cabaleiro, non ia deixar a Charo un ridículo diante túa. Daquela estabas disimulando. Pois claro, en canto a vexa vou na coller por banda e dicirlle 4 cousas. Así me gusta. Sigue. Pois o primeiro, estou farto dos seus ronquidos e do seu bigote. Ai, Chariño. Ai, estabas aí, Así que teño bigote. Non, sí, telo, pero moi pequeno, e hai que velo ben que che senta, Non te preocupes, xa non terás que velo nunca máis. Pero, Chariño, agarda, deixa que che explique. Chao, Antonciño. Claro, Chariño, oi. E agora que, Que fago eu? Onde vou? Na miña casa cheira pintura. Podes vir comigo á estación do tren. Sí, non, xa sei. Vamos para a túa casa. Para a miña casa? Sí. Por certo, Balbina xa está informada, Non quero ver por aquí a ningún dos dous. Crees que se refería a nós? Non, falaba de Asterix e Obelix. Non te fastidia. E saímos para a túa casa. A mí non me importa que estean pintando. Oi, lástima que deixaras aquí as túas chaves. Pero, Charo! Chariño! Chariño! Que? Timbre, serve para chamar. Nada, o que eu necesito é un abogado. Para chamar o timbre non hai que ser licenciado. Bo. Pedro, queríalle facer unha consulta sobre a apropiación indebida de bens particulares. É dicir, que estás na rúa en Bragas. Bo, é linguaxe xudicial. Técnicamente quere dicir que o inútil de Miro escaralla a vida do seu cuñado. Hola. Ai, hola, Paula. Gracias. Está o teu pai na casa? Non, saí facer unha xestión. Eu para facer a xestión boto unha soneca. Tío, que faz é a digestión, que son cousas distintas, Pero se queredes, podedes agardalo no salón. Ajá. Non, gracias. Este máis eu marchamos á estación do tren. Calarás, mona. Agardaremos dentro. Adiante, estades na vosa casa. Que luxo, Fixemos ben en marchar do piso de Charo. Este é moito mellor. Cala, pasmón. Poñedevos cómodos. Paso que vou! Que faz, cuñado? Poñerme cómodo. Era un falar. Levanta. Queredes tomar algo? Non, gracias. Eu facendo unha excepción tomaría un baño. Aquí seguro que teñen Suzuki. O que? Un baño deses que fan burbullas. Un Suzuki. Jacuzzi, cuñado. Eu na miña casa, se quero ter burbullas no baño, teño que botar uns... Non me expliques, onde deixo as bolsas? Na cociña. Ajá, pois xa meto eu o peixe na neveira, Gracias. Eu marcho para a facultade. Moi ben. Ata logo. Vai tranquila. Non che importa que faga unha chamadiña de nada? Claro que non. As que queiras. Moi ben. Alabou! Viva a liberdade! A túa liberdade é a miña condena. As bolsas levas á cociña e mete o peixe na neveira. Ui. Tía Balbina, iso de bandar, levádelo no sangue. Veña, siña, é sen rosmar. Saín de Guatemala e fun a Guatepeor. Ala. A ver estes... Non contestan.
ás 11:30 e os pintores aínda non empezaron a traballar. Así vai o país. Ninguén dá pancada. Antón, esta casa hecha repanocha. E logo? Teñen unha cama na cociña. Que? E a neveira está chea de traxes. Non entrarías ao dormitorio de Pedro? Proba por esa porta, anda. Ah, claro. Vale, pero antes vou sacar o peixe do armario. O peixe do... Pelai. Chama polo director, podes? Sí. Son Antón. Verás, é que hoxe non podo ir traballar porque pillei unha gripe asiática. É moi contagiosa. Contaxe ata por teléfono, colega. Sí, mule. Daquela podo marchar ás 8. Sí, non hai problema. Segura? Se me necesitas paso do concerto e xa está. Que non, muller, queda con paspallase e divírtete. Boas. Hola. Hola, Pedro. Un viño? Marchando. E un pouco xamón? Non, vou subir a comer agora mesmo. Oi, estásme quedando nos osos. A Paula iso de cociñar non se lle dá nada ben, sabes? Veña, come algo. Está ben. E cando teñas un apuro, chámasme e súboche algo do menú. Deliciosa. Só polo ben que cociñas. Non sei como Miro pudo marchar. Ah, desculpa. Ai, se coñeceses ben a Miro, estaríasme felicitando. Todos os homes somos iguais, non? Sí, pero iguais a qué? Porque Miro é igual que un burro. Non será para tanto. Ademais, os burros teñen as súas virtudes. Sí, este aínda vai volver dando couces polo bar. Xa botei a Antón da casa. Por fin respiro tranquila. A ese tamén lle chega ben. Sempre con todo ciscado polo chan. Estaba ainda en calzóns, vendo a tele. Son cousiñas que ten a convivencia. Pero Antón é un tío estupendo. Estupendísimo. Habíalo ter ti na casa. A él e a Miro. É como ter un terremoto xuntos. E que, non viñeron por aquí? Polo bar, nin rastro deles. Miro, hai non sei canto tempo que lle foi levar o almorzo a Antón. Sí, estaban os dous na miña casa. Pero xa hai un cacho que os botei. Pois eu non os vin sair. Nin eu. Nalgún sitio teñen que estar. Creo que xa sei onde están. Onde? Estás de sorte. Tes na casa dous tipos estupendos. Foiselle pola gorxa pequena. Bótalle un rolo, Pedro. A ver se acabas co teléfono. Quero falar cos meus curmás de Suiza. E logo, teses algo que contar? Desde que fixa comuñón Miguel, que non falo con eles... Pois xa o farás noutro momento. Sí, miñoca, pero se o fago neste momento saime de balde. De onde sacaches esa camisa? Collilla prestada, Pedro. Ten un monte delas. Cuñado, deixa onde estaba. E logo non me senta ben. O que che vai sentar ben é o pau que vas levar por andarlle no armario a Pedro. E ti que é listo, remexendo na súa mesa. Bah, Pedro e eu temos moitas cousas en común. Sí, fumade los mesmos puros. Nada. Que os pintores non traballan hoxe na miña casa. Despidios e pinta ti. Cuñado, necesitamos unha casa para esta noite. Eu xa teño, aquí. Non pensarás instalarte no sofá de Pedro. Non teño tanta cara como para meterme na súa cama, miñoca. Pero, cuñado, ainda non son as 2 da tarde. É un pouco cedo para dormir, non crees? Levo un día moi mal. Ah, sí? Avaristo. Esti Avaristo. Como que jugar you? Sen faltar, bandallo. Sí? Como que... Non, non quero falar con Vanessa. Quero falar cos Pereira de Guntín, en Suiza. Miro, que estás facendo? Falar coa familia. Como? Polo teléfono, non o ves? Avaristo,
Avaristo, son eu, Miro, o teu curmán. Que tal por Suiza? En Suiza. Unha conferencia a estas horas vaime sair nun pico. Se estás aí interrompendo, seguro. Pero... Avaristo, que tal? Que se teño moito que contar despois de 7 anos en vernos. Cuñado, mira o que atopei na cociña. Un momento. O pata negra. Miro, Pedro, estabas aí. Esta é a miña casa. E eses son os meus habanos. Non te preocupes, ali hai máis. Un momento, Avaristo. Que fai aquí esta porcallada? Porcallada? Acabos de limpar. Sí, coas follas de sempre en Galiza. Pero que lle fixeches a Castelao? Era un libro bello. Era unha primeira edición, animal, vale un potosí. Balbina enganábase cando me dicía que eras medio burro. A que sí? Es completamente imbécil. Sí, pero non lo digas como se fose un defecto. Avaristo, un momentiño que me están aquí dando a lata. Todo en orde. Todo? Non. Quita a miña camisa, xa. Vale, vale. A miña camisa preferida. Pedro, non te vas poñer así por 4 botóns de nada. Non, non é por 4 botóns de nada. É por 2 camándulas impresentables. Fora! Xa oíches a Pedro. Ala, vía. Ti tamén, Miro. Fora os 2 da miña casa. A min diséchesme. Se precisas calquera cousa, lembras. Pedro, temos un problema doméstico. É só por un día. Mañá marchamos, prométocho. Imposible. Esta noite teño aquí unha cita. Ven cear un amigo. Sí, rodaballo. Se soubese lo ben que cociña Paula, non poñerías esa cara. Deixa-o nas nosas mans. Como queres que o deixe nas vosas mans despois do que acabo de ver? Isto non é nada comparado coa que podemos armar na cociña. Miro quere dicir que estudiou hostalería en Suiza. Ah, sí? Estudiaría. A cambio da túa hospitalidade, ímosche facer unha cea de altura. Se é da altura, terina que facer eu, claro. Eu encargareime do servicio. De rapaz sempre quixen ser metre. Vas ter unha cea de 5 estrelas. Prometedesme non andar no armario, nin cos libros... Nin cos puros, nin co xamón. Cuñado. Nin poñer conferencias. Os habanos. Non. Que facedes? Os meus libros. Estades tolos. Sodes uns... Papá, esperta, son as 6. Fora da miña casa. Acouga, papá. Onde estou? Quedaches dormindo a sesta no sofá. Tiñas un pesadelo. Ah, logo era un soño. Antón e Miro aquí na casa, fumando os meus habanos, remexendo nos meus libros. Non foi real. A teteira esta era de Santagrelos, non? De Sargadelos. É igual, Miro, temos outra. E cuncas, tedes máis? Tamén escachou as cuncas. Non importa, papá. Temos un xogo completo no trasteiro. Baixa uns pratos. Por se acaso. En que estaría eu pensando cando lles dixen que podían quedar? A cea desta noite. Debían quedar nun restaurante. O importante, Saborido Films presenta a Paula Barreiro. Sí, filla, queres coñecer a Pepe Saborido, o famoso produtor. Necesito coñecelo. Que se xamos amigos non quere dicir que che vai a dar un papel nunha película. Pero algo pode influir, non si, papaiño? Eu non penso comprometelo. Que quede claro que ti de momento é... Economista. Aínda non rematache a carreira. Economista en potencia. Pois eu digoche que teño máis potencia como actriz que como economista. E lembra que agora tes que ir... Sí, a conferencia do doutor Propovich. A cea é ás 9. Ata logo. Seguro que tes outra sopeira. A que sí? Tomates non. Ala, aí está ese. Rematou a paz. Que? Pides papas, Antón? Non son Antón, son Paula.
Ai, Paula. Hola, Charo. Necesito a túa axuda. E logo, pasou algo? Non, pero vai pasar. Con esas dous na túa casa, seguro. Esta noite meu pai convidou a cear a un produtor de cine e quero aproveitar para que se fixe en min. E que é isto? É a escena da despedida de Enrique e Ilsa, de Casablanca. Casablanca? A película de Bogart e Ingrid Bergman. Sí, a escena do aeroporto. O destino xuntouse en Marrocos despois dun romance en París. Pero ao final... Paula, vin Casablanca antes de que ti naceras. Mesmo teño un postre dela. Rick convence para que suba ao avión que o separará para sempre. Lembro a escena. Eses ollos que puña Bogart. Oh, Rick, oxalá non te amase tanto. Dislle iso a un home. Estás perdida. Tes algo que facer esta tarde? Aproveitar que marchou o Trosma de Antón para deitarme no sofá. Pois vas pasar unha tarde de cine. Iso pretendía. Se queres quedar senta e cala, que vai empezar a peli. Non necesitamos televisión. Xurei que nunca te abandonaría. Que tal? Ben, se falas con Humphrey Bogart. Con Antón iría mellor. Non sei como non te deixei antes. Pois veña, a ensayar. Ensayar que? E teñome que preparar para facer a escena co produtor amigo de meu pai. É a oportunidade da miña vida. E iso que ten que ver comigo? É que ti vas me dar a réplica. Hoxe non, tampouco mañá. E que pasa con nós, Richard? Sempre nos quedará París. Antón marcha, deixame ata as orellas de traballo. É sensal. Eu sempre te amarei. Esa é a voz de Charo. O meu corazón axítase no peito que te vexo. Antón volveu con ela. Que pouca seriedade. Ámote, Richard. Richard? Me cago no mundo. Non é Antón. Charo está pegando con outro. Madre. Mónica, xa estou aquí, colega. Hola, Paspi. Veña, é hora de marchar pro concerto. Vou deixar o mandil. Xa xoito deixo mandil que deixarás 12. Antón, se ves a Pereira, felicita-o da miña parte. E logo? Hai nos que ter ben postos para facer o que el fixo. Esta noite voulle armar eu a miña muller. Vais a ver esa quen leva os pantalóns na casa. Pois antes, fai a reserva nun hotel, eh? Hola, irmanciña. Que, moito traballo? Ui, iso era antes. Agora este bar é como un balneario. Non vas pagar comigo os teus problemas matrimoniais? Eu xa non teño problemas matrimoniais. Cala, que morres por ter de novo o teu home na casa. O meu home? Que home? Ai, aquel bandallo calvo e barrigudo. Non quererás dicir que non o botas en falta? Ti que crees? Que disimulas moi ben. Chariño está chorando a miña ausencia. Ai, non será ao revés, camándula. Que? Camándula eu? Sí, Chariño e servó, prometo, cho. Eu nunca lle supliquei a unha muller. Suplicaches, sí, e volverás suplicar. Iso miro porque é un pánfilo, pero eu nunca, ademais, Chariño morre por terme de novo nos seus brazos. Era boa, e coa de admiradores que ten. Será porque non lle viron o bigote. Que tal, Antón? Eu ben, e ti? Ti anda con mulleres que xa chorarás. Se cadra sí, pero choro máis que andando sen elas. Paso. Por certo, non terás unha ramiña de perexil? A ver como vai o rodaballo. Que boa traza. Pero aínda está medio cru. A tope de gas. Me cago no mundo. Que, cuñado?
Como vai, Sí, ti a presumir, pero non me botes unha man, non. Ti cociñas e eu sirvo a cea, ese foi o trato. E a quen lle toca limpar? A min non, eu xa trouxen o perexil. Pois se teño que fregar, prefiro facelo no meu bar. Agora vas baixar as orellas. Balbina, está a piques de suplicarche que volvas con ela. Seguro? Segurísimo. Non sabe vivir sen ti. Daquela volvo para casa. Non o fago por min, senón por ela. Quieto, parado, non te precipites e confía en min. A ver, que temos de cea? Pedro e o seu convidado van chupar os dedos. Sí. Mira, de postre, crema da casa. Toma. Non. Con que a fixeches? Cun sobre amarelo. Total, que non é crema da casa, é crema de sobre, O sobre estaba na despensa, e a despensa está na cociña. Polo tanto, é crema da casa. O argumento pode convencer a un xuiz, a ver se convence tamén o abogado. Tamén fixen algo de entrante. Tachán! Que é isto? A que ten boa pinta. Cuñado, dime que é por se mo preguntan en urxencias. É a típica empanada galega. E non cheira como a queimado? Sí. Non creo que sexa disto. O rodaballo! Me cojo do mundo. Que? Como vais? Que raio é iso? A cea desta noite. Será unha sorpresa. Parece churrasco, non? Mais ben. Pois é rodaballo. O peixe de piscifactoría non sae tan ben como o outro. Pero isto é un desastre absoluto. Dito así, ponlle un nome francés e xa verás como impresiona. Rodaballe a la debacle absoluto. Serás pasmón. Desta seguro que nos bota da casa. Non te precipites. Ti confía en min. Vou perder a miña mulleriña por seguir os teus consellos, papa berzas. Non te preocupes, cuñado. Ela e Charo van a aprender a apreciar os homes que teñen na casa. Aí sí. Pois agora mesmo está na súa casa Charo, apreciando un home que non es ti. Pero que dis? Funlle pedir sal pro rodaballo e oínos falar polo relanzo. Pero que oíches? Estaban moi acarameladiños. Sempre te amarei. O meu corazón axítase cando te vexo. Charo con outro. E ti non fixeches nada, papa berzas. E logo, crees que son parvo? Como non tiña sal, botei azúcar no rodaballo. Esta é a túa escena, Paula. Os nomes son señor e señora Laszlo. Pero por qué? Por que o meu nome, Richard? Porque vas coller ese avión. Non entendo, Richard, e ti? Eu ficarei aquí. Oh, Richard. Richard? Oxalá non te amara tanto. Que o ama. Oxe non, e mañá tampouco, pero pronto e para o resto das nosas vidas. Balbina, tiña razón. Charo non tardou moito en sustituirme. Que pasa con nós? Xureiche que nunca te abandonaría. A cousa vai en serio, pero será? Sempre nos quedará París. A París? Fosen a París? Acabo de ver marchar a Paula toda apurada. Iría a comprar algo de roupa. E logo? Vai cear cun productor de cine, amigo de Pedro. Teño a cabeza mareada de tanto escoitar o final de Casablanca no vídeo. A despedida no aeroporto? Sí. E eu tamén a vin un cento de veces. Xurei que nunca te abandonaría. Sempre nos quedará París. Ai, que película tan romántica. Con homes como Humphrey Bogart, xa me dirás. Pero sácalle ti algo de romanticismo a Antón. O a Miro. Sempre nos quedará o cine. E se vemos unha peli de amor esta noite? Boa idea. Imos gozar da nosa liberdade mentres dure. Que non ha de ser moito, xa verás. Boas tardes. Como che vai con Miro e Antón? Peor imposible. Non aturo a eses... Badanas. Impresentables. Queres unha tila? O que quero é desfacerme deses dous. Oi, a nos custou unos anos. Sacadeos da miña casa, por favor. Van a acabar conmigo. A culpa foi túa por metelos. Eu non nos metín, entraron eles. Pero ti permitichesles que quedasen.
Esta noite invitei a cear a un vello amigo da universidade, E non se che ocorrería confiarlle la cea a Miro e a Antón? Ai, coitadiño. E que vou facer agora? Chamatele pizza. Claro, esta cea é moi importante. Saborido é un bo amigo. É un tipo influinte en Hollywood polo que contan. Saborido é o famoso produtor de cine que sai na revista. Si, é Paula quere o impresionar. Por iso pasei toda a tarde ensaiando con ela. Como? Que Paula pasou toda a tarde ensaiando na túa casa? Creo que acabo de meter o zoco. Ensaiando. Así que non foi á conferencia do profesor Propovich. Volveume mentir outra vez. Non yo tomes a mal, xa sabes como son as rapazas. Non me gusta que me engane. Estou por chamar a Saborido e dicirlle que non hai cea. Home, se queres, vou cerrar cedo. E teño unha carne asada. Carne asada? Con patacas amarelas e chicheros. E antes unhas boas nécoras, por suposto. Deixa o da miña man, terá a túa cea. Vale, pero que sexa unha mesa para 4. Vaya, para 4. Sí, vou quedar con 2 fermosas mulleres. Charo e Balbina, aceptades? Claro. Hoxe somos libres. E por esta vez, Paula está castigada. E que fago eu agora, Que fago? Podes fregar a louza. Falo de Charo, parvado. Vai fuxir para París co seu amante. Eu quería ver outra cadea. Se queres ver outra cadea, vai ao retrete. Ala, Ei, a tele! a bonda por hoxe, a dormir. Xa, se aínda non son as 10. Ti non, mona, el. Teño fame, estou sen cear. Pois come un cacho de empanada. Iso non é empanada, é carbón. Pois pasa para o teu cuarto. Veña, anda, Roi. Miro eu, temos que falar de cousas de adultos. De que? Dos novos mozos das vosas mulleres? Será repugnante. Doulle unha do revés. Xa estou na casa. Paula, por fin chegaches. Estes dous queríame deixar sen cear. Non cheira un pouco a queimado? A queimado. A rodaballo, nena, de pichifatoría. E papá? Marchou cun señor. Marcharon. Papá é Saborido. Eu tamén debín marchar e volver con Balbina. Onde foron papá e o seu amigo Roy? Foron cear a un restaurante. Pero se o plan é a cear aquí xuntos. Iso foi antes de que este cangallo estragase o menú. E non dixeron a que restaurante ían? Non. Que non? E como vou ir cear con eles se papá non dixo onde ían? Será que non quere que cees con eles? E foise así, sen máis, sen darse que era unha explicación. Algo dixo. Que? Que como non fuches a conferencia, tampouco ías cear. Merda. Merda! Como puido saber? Por que neste país todo o mundo fala de máis? Non te preocupes, muller. Aquí temos unha empanada de carne que dá seño vela. Merda! Eu viña dunha festa cos grandes de Hollywood. Ali estaban todos, xa sabedes o que é aquilo. O vello Nicholson, Al Pacino, Clint Eastwood. E aquel que facía de 007 cando éramos novas? Connery. Sí, por suposto, tamén estaba ali sin Connery. Moito me acordo del cando vexo a Miro. Xa me dirás ti en que imita Pereira a Connery. En nada. Pois por iso mesmo. Miro para o trosma de Miro e penso no ben que eu estaría con Connery. O caso que eu cheguei ao hotel ás 4 da mañá. E cando xa estaba deitado, vai e só o teléfono. Eso mesmo pensei eu, quen poderá ser a estas horas. Descolgo intrigado e pregunto, hello, who are you? E que pensades fuera? E quen era? Richard Gere. Richard Gere. En efecto. Ese sí que está como un queixo. Pero eu prefiro a Connery. Acababa de ler o guión da próxima película que vou producir e gustoulle tanto que non puido esperar a chamarme pola mañá. E non necesitarás dúas mulleres maduras na película. Ah, pode ser, pode ser. Non fagas caso, eu non vallo para actuar. Ai, nin eu, pero son perfecta para falar con Richard Gere ás 4 da mañá. Estou seguro. E a Paula que tal lle vai? Non dicías que ia para actriz? Non, Pepe, vai para economista. O de actriz é un antollo. Pois a min pareceme que se lle dá moi ben. E facer cine é a maior ilusión de Paula. Daquela, como é que non veu cear con nós? Castigueina, intentou enganarme. E os vosos homes?
Están tamén castigados en cear? Sen ceares, en outras cousas. A ver se deste escarmentan. Oxalá escarmenten rápido. Unha noite con eles na miña casa pode ser fatal. Non tardarán en chamar a esa porta. Xa veremos como recibimos. Que che dicía eu? Este é Miro. Ou Antón. Que sexan os dous, que sexan os dous. Boas noites, Balbina. Hola, Paula. Pero vos que facedes no bar? Papá. Estaba desteando aquí. Sí, pero xa rematamos. Pepe, cando queiras. Como? Marchades xa? Eu cumpro o que digo. Se digo marchamos, marchamos. E ti como non estás na cama, Roy? Teño fame. Miro acabou co colacao e coas galletas. Ese primeiro acaba coa paciencia de todos e logo co colacao. Máis café? Non, gracias. Eu teño que coller o avión moi cedo. Pois boa viaxe. E sorte con esa película. Moitas gracias. Será un exitazo. Ala, vamos, Roy. E que pasa con nós? Espera, non mo digas. Ti debe ser Paula, a actriz. Economista. Por que o meu nome, Richard? Pero que raios dis? Non te preocupes, é unha frase da última escena de Casablanca, a película. Iso foi o que estivechendo toda a tarde, non si? Por que, Richard? Porque tes que coller ese avión. Pero non o entendo. E ti? Eu ficarei aquí. Richard, oxalá non te amase tanto. Cando nos volveremos ver? Hoxe non. E tampouco mañá, pero pronto. E pro resto das nosas vidas. E que pasa con nós? Xurei que nunca te abandonaría. Sempre nos quedará París. Ai, bravo. Moi ben, moi ben. Bravísimo. A que lle gustou? Estiveches perfecta os dous, estivestes fantásticos. Sí, pero unha verdadeira actriz non debe imitar, senón buscar o seu propio estilo. Pero como teño que dicir que Paula non é actriz? Veña, Pepe, acompáñate ao hotel. Podo ir con vos? Papá, déxame que vos acompañe. Non, mentíchesme. Xúroche que non o volverei facer, papá. Pero déxame que vos acompañe. Non. Señoras. Pedro, onde vas? Non queres que te acompañe? Paula, podíamola levar a tomar unha copa con nós? Eu tomaría auga. As actrices témonos que cuidar. Estás castigada. Pero, home, acábache de pedir perdón. É a segunda mentira que me contan un día. Sempre me están ganando. Iso demostra que ten madeira de actriz. Pero ela non é actriz. Pedriño, segue sendo o tipo tolerante que eu coñecín ou cambiaches só niso? Non me marees, Pepe. Teu pai quería que foses médico, lembras? Non abogado. Iso é diferente. Diferente? Non, amigo. A única diferencia está en que agora ti é o pai e Paula, a filla. Esta vez mentín o foco e ben. As mentiras teñen as patas curtas. Nunca chegan moi lonxe. Todo resolto. Entón, podo acompañarvos? Podes, pero que non te volva a coller noutra bola. Foi un placer coñecer unha señora tan estupenda como a vostede. Señorita, e gracias polo cumprido. De cumprido nada. Digo yo co corazón. Ajá! Pilleivos. Ai, e ti por aquí? E vos non marchabades para París? Pero como París? Eu teño que ir a California. Cambiastes de plans. Que plans nin que nada, tío de hoxe afectouche a cabeza. Como que xa me están a sair os cornos. Excuse me, please. Aquí debe haber un malentendido. Xurei que nunca te abandonaría. Oxalá non te amase tanto. Vouche partir as pernas, ladrón de mulleres. Crees que o señor Saborido e eu... Non disimules, oímos con estas orellas. E non oirías un anaco de Casablanca? Casablanca, a película. Estiven repasando a escena da despedida no vídeo de Charo. Quizáis me pasei un pouco dándolle volume á tele. Daquela xa nombra París con outro. De momento non. Pero a ver como te portas a partir de hoxe. Como di meu pai, caso pechado. Non, filla, aínda falta outro dos procesados. Hola, chamastes por mí? Boas noites.
¿Qué bichito será? ¿Qué bichito? ¿Qué bichito será? ¿Qué bichito? Unos dicen que sí, otros dicen que no. No será ese bichito el amor. ¡Balbina! A que ven tanta presa? Sei que me botas de menos. Non. Pensei que eras tía que non podía vivir sen min. Como dis? Non, nada. Ai, non hai como estar na cama dun, Pois xa podes andar experto, se queres gozar dela. Eu pensaba gozar dela, pero dormido, non experto. Esta camisa é a última que che coso. Me cajo en... Mañá mesmo aprenda a coser. Chégame con que aprendas a desabotoar as camisas a xeito. Prometido. Vaste poñer a coser agora, pichurriña. Veña, porrula. Recoñece que xa extrañaba lo teu homiño. Un pouco. Xa sabía eu. Dixen un pouquiño. Ai! Fixenche dano, miriño. Vas ver agora quen é Miro Pereira. ¡Ya! ¡Miro! Estou cachas, a que sí? Acabas de prometerme que aprenderías a desabotoar as camisas. Sí, pero dos pixamas non dixen nada. Son un home novo. A partir de hoxe voute tratar como a unha raíña. E non esquezas que prometiches levarme a París. Claro, muller, verás París antes do que imaginas. Agora confesa, estabas celoso? Celoso eu, dese chanfonetas de... Dime que non podes vivir sen mí. Ai, non podo vivir sen ti. Polo menos ata que os pintores rematen o traballo no meu piso. Pois serás. Era unha broma, muller, era unha broma. A que a miña raíña Moura non me trae unha cervexiña da neveira. Que se queres unha cervexiña vas ti por ela. E como vou ir eu se vai empezar o tenis? Vaste poñer agora a ver o tenis. E o torneo de París? Non dicías que era a cidade máis romántica do mundo? Vaya, está pechado. Pois nada, Paspi, ata aquí cheguei. Non, se para a miña casa ainda falta un cacho. É para a miña, pero eu vivo para aquel lado. E non me vas dar un bico de despedida? Vale. Chao. Xa, se cadra mañá... O desta noite foi a excepción da regra. E cal é a regra? Nunca saias máis dunha vez cun tío que leva patillas. Chao. Que fallaría? Boas noites, Paspi. Pensabas que Pepe Saborido te ia levar a Hollywood así polas bocas. Só quero unha oportunidade. Papá, sei que podo ser actriz. Prometeu contar contigo no futuro. Pero antes debes acabar a carreira. Estou baldada. Vou meditar. Escoita. Oiches? Non escoito nada. Precisamente iso. A paz do fogar. Nin veciños, nin cociñeiros, nin rodaballos. Paz. Ata mañá, papá. Que descanses, filla. Pensei que nunca me desfaría de Miro e de Antón. Esa luz me cajó no mundo. Quen anda aí? Miro, Antón, que facedes na miña cama? Así non hai quen durma. Vou pro sofá. O sofá grande é para min, cuñado. Pero... Que non me amores. Que fan aquí, Miro, Antón? Estragando os coxís. Me cago no mundo. Ai, para aí.